portavoz e, por lo tanto, en conxunto, ampliada toda a executiva de dimitir, pois defendimos as nosas teses que xa as coñecíades pola rolda de prensa que fixéramos días despois dos comicios celebrados, o 1º de marzo, e que quero recordar que eran, a parte da cuestión da dimisión, que xa estaba, dous puntos claves. Primeiro, a devolución da voz e do voto á militancia, o que significaba unha asamblea ordinaria aberta, e logo a recuperación da conexión, o diálogo e interlocución, incluso coa petición de excusas aos movimentos sociais e aos sectores activos da cidadanía, máis activos da cidadanía. Enténdese ben que trasladamos os movimentos sociais ao sistema, ou dos movimentos sociais que queren transformar a sociedade, non dos grupos que actúan nos espacios movimentos sociais á contra. Non podo chamar movimento social a Galicia bífida, non se ocurriría. Ou a dos grupos que sempre, en remexidos determinados que se montan cando hai movilizacións cívicas, pois preténdense cadrar máis desas civilizacións que outra cousa. Eses puntos foron, ademais, plantexados por nós nun documento escrito que finalmente no Consello Nacional, despois dunha rolda de máis de 50 intervencións, por primeira vez en moito tempo, sin limitación de tempo, e confiándoles aos propios interventes a prudencia necesaria para calibrar a extensión das súas intervencións, deu lugar a que continuase a sesión, como ben sabedes os que estaban ali e as que estaban ali, para acudir a información ao final, pois, no bate casi as 5 da tarde ou así. Pois, ao remate, foi sometida a votación a nosa proposta, dado que non foi asumida pola executiva nin era refundible na proposta presentada polo portavoz nacional e que xa el mesmo anunciara aos medios. Iso de lugar a que houvese unha votación, naturalmente, coa composición actual do Consello Nacional, como é de esperar, ficamos en minoría. Significa que a decisión mayoritaria do Consello Nacional non foi a dunha asamblea aberta á súa militancia, non foi unha asamblea ordinaria, si foi unha asamblea inmediatamente, en non agregar ao tono, e si foi unha asamblea que ten máis características de ordinaria que de extraordinaria, agás na cuestión do tracto temporal, do calendario, dos prazos. Proceso de lugar de varios meses, pois é moito máis curto. E isto é unha asamblea convocada coa cláusula establecida na Asamblea de 2006 por maioría de que sexa por delegados, ou non abertura da militancia, pero que o propio Portugal Nacional dixo un mínimo de 2.500 participantes. Ben, esta é o que se refire ao Consello Nacional. Perspectivas. E do noso punto de vista, as perspectivas son as seguintes. A asamblea que comeza agora, o proceso, e que desembocará en plenarios do día 10 de maio, é a primeira fase dun proceso de recuperación, chamémoslle entre aspas, refundación, como que irades, do PNG, dun proceso que esta asamblea é a primeira fase e que en rigor ese proceso rematará na asamblea ordinaria que se acorde na propia asamblea esta ordinaria, convocar, rompendo o tracto de cadencia de tempos para a asamblea ordinaria. Sabedes que no BNG actualmente a asamblea ordinaria está establecido que se celebren cada mínimo de 2 anos, máximo de 3, o máximo de 3 anos entre a dos 6, que foi a finais de dos 6, remata no outono, a finais deste ano, habría que celebrar no outono. Entón, en principio, trataríase de que dende esta asamblea extraordinaria habría unha ordinaria nun prazo dun ano.
o proceso que se abre agora non remata, esa é a nosa visión, até a Asamblea Ordinaria dentro dun ano e pico. Entón, eso é moi importante ter en conta. Por qué? Porque se nós defendíamos que o que facía falta unha Asamblea Ordinaria para tratar todos os temas a fondo e zanxar todas as cuestións graves pendientes, e o que iso non se conseguiu, que é unha extraordinaria, pero en cambio consíguese que esa Asamblea Extraordinaria sexa a primeira fase dun proceso hasta a primeira ordinaria, en realidade o que varía é o método e a longitude no tempo do cumprimento e acadamento dos obxectivos planteados. De acordo? Hai un dado o que isto é positivo a favor das nosas teses, onde constituirse a Comisión de Redacción da Ponencia, un documento para ser ponencia nesta Asamblea Nacional, que é un dos cometidos da Asamblea, o debate do documento político, e outro objetivo é a elección de órganos, todos, e ese, o croquis, o guión, o esquema acordado antes, onte na sesión constituinte da Comisión da Redacción da Ponencia, é un guión que abrangue toda a problemática plantexada por nós, e non simplesmente o desenvolvemento do documento presentado por a maioría executiva a Consello Nacional sobre a avaliación e diagnose sobre os resultados destas eleccións. Está claro, por lo tanto, que o que non se vai facer na Asamblea Extraordinaria é simplemente desenvolver esa análise e chegar a conclusión sobre os resultados das eleccións, senón que se vai abordar o conxunto estruturado da problemática de fondo que ten que resolverse. Por lo tanto, e ademais inclúe como unha das seccións básicas deste documento a reflexión sobre a estrutura e funcionamento internos do BNG e sobre os principios establecidos no BNG como reglas de convivencia e de articulación do espectro plural do BNG. Por lo tanto, as perspectivas para nós é a perspectiva de que estamos na apertura dun proceso que vai durar tempo. A cuestión cal é, primeira, que nesta Asamblea se chegue a acordos sobre os postulados básicos e as pautas guías para acabar resolvendo todos os problemas de fondo básicos estruturais do BNG nese período que remata nunha Asamblea Ordinaria, e que en troques que sí que se chegue a decisións e fixación de directrices para a política concreta na conxuntura na que estamos, de maneira que o BNG poda seguir ese proceso en condicións de estabilidade interna e de perfecta ubicación e definición da liña política táctica conxuntural a seguir tanto na sociedade, tanto nas institucións durante este período. Finalmente, a terceira cuestión, a Asamblea Aberta. Da mesma maneira que non houbo ningún acordo no que nos participásemos, polo menos, como el Conte de Mandiño, para non houbo ningún pacto con outros grupos presentes na dirección estricta, na executiva, para o desenlace da presentación de dimisión. Da mesma maneira, nós non estamos, nin imos estar, en ningún proceso de pactos, negociacións, acordos por arriba, con os grupos estructurados
formalmente dentro da BNA. Imos, sí, e queremos dicilo,